Moi boas, Brais, que tal, como estamos? Antes de nada, pois parabéns por esta temporada, un dos equipos revelacións, algo que, si o día a principios de temporada, que xusto ano do centenario ibas a facer unhas mellores temporadas de historia do club que se recorden, pois é algo que non so creía nadie. Fálame ti un pouco como viches toda esta temporada, xa despois faremos máis hincapié no playoff, pero quero que me comentes un pouquiño a temporada. Moi boas. Bueno, nada, a temporada pues, sería a soñada, foi a soñada e sigue sendo a soñada. Esperemos que poidamos este sábado, pois, bueno, redondeala con esa clasificación para a fase final, pero bueno, está complicado e bueno, a nivel colectivo, pues, o que queres que che diga, máis do que xa se está facendo, o que se está movendo a xente, todo, pois a verdade é que moi ilusionados e esperemos que poder devolver á afición pois todo o que puxeron pola súa parte e nós pois tamén. Eles están aquí porque nós tamén no campo lles demos moito. Vale, xa quero que me fales un pouquiño a nivel individual, como te sentiches ti, unha temporada que, bueno, tuveches unha lesión de larga duración, despois recuperaches, pero seguías tendo molestias. A día de hoxe, como te atopas? Pois a día de hoxe a verdade é que moi ben, síntome ben, con ganas, como sempre, de axudar, bueno, obviamente, pois, a plantilla pois, é a que é e están todos ao nivel espectacular e estáme costando entrar máis, pois, bueno, aparte non me axudou moito esa lesión que cando estaba en forma, pois, volvíme a fastidiar e, bueno, pois, mermoume bastante, pero ahora, pois eso, con moitas ganas outra vez de axudar e de, bueno, de estar a disposición de, para que me necesiten, pois, botar unha man sempre. Vamos a repasar un pouquiño o playoff, clasifica o equipo a playoff, queda su campeón de liga, a primeira vez na historia do club, algo totalmente histórico, e temos o primeiro encontro versus o Noia. Como viviches ti? Bueno, eu vivín un pouco nervioso porque, bueno, non nervioso, estaba un pouco a expectativa, non? Porque a ver como reaccionábamos un equipo tan novo que nunca xogara así, moitos rapaces non xogaron o playoff e, bueno, a ver como respondía o equipo, pero, bueno, creo que demos un paso adiante en canto a madurez de partido e de equipo e bueno, creo que fomos superiores ao Noia salvo en algún tramo de partido, dos dous partidos, pero creo que somos merecedores de xogar contra a Sarriana e de seguir o noso camiño. Partido contra Sarriana, un encontro no que o equipo non estuvo no seu mellor día, un resultado bastante complicado ahora para a volta. Como ves ti o encontro? Valórame un pouquiño como viches ti o encontro contra Sarriana lá. Bueno, a ver, é certo, para min foi un partido difícil porque, bueno, eu estuve na grada, aparte non entrara na convocatoria bueno, paseino bastante mal porque vía aos rapaces que non, aos compañeros que non dábamos dao ca tecla, non estuvamos finos, e creo que sí que eles foron un pelín superiores. Creo que é máis de mérito noso, porque non estuvemos ao noso nivel, que é mérito deles. Eles obviamente teñen un plantillón e para min ofensivamente falando son do mellor da categoría bueno, con moitas ganas de recibilos aquí, de intentar pois darlle a volta ojalá pois co día que pode ser que quedar aquí bonito e tal, pois co día da festa da sidra e demais, pois bueno, mira, sería unha pasada pois darlle a afición a alegría e nós seguir adiante. Creo que falemos ahora un pouquiño rapidamente da afición, algo espectacular, o recibimento que foi contra o Noia foi dun equipo de fútbol profesional, de unha ciudad grande, algo que aquí é moi raro velo. Ti como xogador, que sentiches ese día? Bueno, a afición darlle sempre as gracias. Bueno, para min é unha pasada, nunca me pasou isto na miña vida de que levo xogando ao fútbol. Bueno, púdome pasar de pequeno, mellor en algunha final cando estaba no Dépor ou así, pero nunca me pasou o que vin aquí e a verdade é que, bueno, de 10. Eu a verdade é que non tería palabras. Gracias, mil gracias, que veñan outra vez o sábado a apoiarnos nada máis. Esperemos devolverlle cunha vitoria e seguir. Gracias.